lobanzas das zocas vilalbesas, chamadas chinelas. A gracia de Vidueira atopou seu destino. Fíxose zoca chinela a preixa un pé feminino. Fíxose zoca chinela a Vidueira lanzal. Agora a súa bordacera canta con voz musical. A zoca xa é canción, delgada como a subío, que aprendeu a Vidueira dos merlos de xunto ao río. Fíxose zoca chinela a gracia de Vidueira e vai marcando na cera os puntos da muiñeira.